espectáculo. Eu, sen el, non podo facer o espectáculo. E, ademais, isto que hai aquí non é o espectáculo, Así que... xa outro día, se tal. Bueno, eu vou non intentar, vale? Intento. Bueno, pois vou non intentar. Bueno, eu son Flora, que tal? Encantada. Era un nombre familiar, a miña mãe. Bueno, carapuchiña, non? Bueno, pois precisamos unha carapuchiña. Vou a ver que atopo por aquí. Non sei. Vou mirar aquí a ver se podo atopar... Oh! Pero se é un disfraz de burro! Oi, pero carapuchiña e burros? Na versión que eu coñezo non hai burros. Cachis, bueno, pois en outra ocasión, En outra ocasión será. A ver, vou a ver que aquí non hai carapuchiña. Ai, a ver aquí. Isto que... Ostras! Pero vos sabedes o que é isto? Unha caixa sorpresa, dicen por aí. Un tocadiscos, dixo alguén, non? Moi ben. Pois sí, isto é unha caixa de música, que agora xa, pois claro, isto non se usa, porque agora hai cousas moi modernas. E miña avoa tiña unha igualiña. Vamos ver se funciona. A ver, mirad, aquí pause isto. E vos sabedes como se chama isto? CD. Vinilo se chama, ou disco, tal. Vamos ver, e agora como era isto? Ah, sí. Había de quedar aquí. O mío está rota, Pode ser que non funcione. A ver... Ui.